Analicemos un pouquiño os fichaxes, como se van incluindo no grupo. Moi ben, estamos super contentos todos, eu creo que eles tamén están moi contentos. Apostamos por xente moi xoven, con moita proxección, xente que quere crecer no fútbol, xente que ten moita fame. Creo que é unha aposta boa do clube, eu estou de acordo, o presidente, a dirección deportiva, creo que é un paso que moi bo que dimos. É certo que este tipo de partidos e tal nos falta un pouco de experiencia, pero non pasa nada, estamos super contentos, a verdade. Novamente, volvendo ao encontro de hoxe, destacar a afición, como sempre destacamos na canle do Estradense, sobre todo un partido ás 8:30 dun mércores de verán, pois sabemos todos o complicado que é encher o campo, pero ainda así hubo bastante xente que se desplazou a ver este novo proxecto. Sí, moi contento da xente, espero que disfrutara dun bo partido, dímolo todo, bueno, super agradecido. Evidentemente a afección leva 2 anos increíbles, vamos a intentar pola nosa parte traballar o máximo posible para que siga con nós, para facer un bo ano e que estén contentos. Sabemos que o segundo encontro de pretempada, pero sabes que me gusta preguntarche isto, a que opta este Estradense? Pois sempre o digo, o noso obxectivo é gañar todos os partidos. Vamos a intentar, desde a xornada 1, gañar. Evidentemente é moi complicado, pero eu creo que hasta falta de 10-12 xornadas non se pode saber nada, cales son os obxectivos. Unha vez que cheguemos aí, bueno, o primeiro ano estábamos segundos e intentamos gañar a Liga. O ano pasado estábamos aí nos postos quinto, sexto, o obxectivo pois foi meterse en playoff, pero a nosa ambición é gañar a xornada 1 a Sarriana, a segunda xornada volver a gañar, a terceira xornada volver a gañar, nós imos ir así a todos os partidos, bueno, vamos a intentarlo por todos os medios. Moitas gracias. A vos.